Sei algo sei. Algo sabes. Algo sei. Hoxe non son hamburguesas. No, sei que vas a intentar joderme. Sí, porque a A semana ver se pasada... fallo, porque aí hai dúas comidas. A semana pasada tocoume a min, hoxe toca a ti. Sí. Vale, vas flipar, porque hai, aquí debaixo destas cousas, hai dúas Que lle chamache moi ben, cousas. cousas e que non É sei... un nombre, é un nombre técnico. E voulle poñer un nome, pero non sei Sí. como se chama, bandexas invertidas... Mamparas, non sei, mamparas, mamparas. tulipas... Por eso dice no tirar las mamparas al vuelo. Temos dous tipos de callos. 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 Gustaba a mí os callos, Que gustan os callos, vai flipar. Sí, gustan os callos. Temos dous callos. Un tipo de callo fixo unha muller. Sí. E os outros callos fixos a IA, a inteligencia artificial. Que dices? Eu collín o A teléfono, inteligencia artificial fixo uns callos. fixo os callos. Eu collín o teléfono e preguntei o teléfono que era o necesario para facer os mellores callos do mundo. E foi me dicindo, tes que comprar este tipo de garabanzos, tes que comprar este tipo de chourizo... E a inteligencia artificial explicouche e tú fixechos. Explicoumo e fíxeno. E os Tamén me recomendou que comprara unha cousa, un aparato para facelo tal, para melloralo. E os outros? Os outros fixo unha muller. Pero unha muller que sabe cociñar. Sabe cociñar, unha muller vale. que se chama Elena, Sí. que é de Silleda, é de o nome do pobo, non me acordo que... Non lle interesa nada, o nome do pueblo non. E din que fai uns dos mellores callos do mundo. Entón, vas ter que saber cales son os callos que fai Elena e cales son os callos que fixo a IA. Toma. É que xa se a inteligencia artificial fai mellor os callos que unha persona que leva toda a vida facendo os callos, entón estamos jodidos. Aí xa temos un problema, pero eu penso que a mao do ser humano é imposible de igualar ca IA. Está Elena aquí? Sí. Onde está Elena? Está Elena. Elena! Ven para cá, Elena! Ah, Elena! Ostras, estás moi ágil, Guau! Dixe como saltou Elena por Saltou, aquí. sí. Estás moi ágil, salto, Estás moi ben, O mellor mañá colle tu coche, mátate, pero... No, pero hoxe estás... No, pero tú dixe. Sí. Que tal, guapa, como estás? Gracias. Xente por aí. E Silleda? Sí. Hai festa dos callos aí ou que? Ai, Cando é? en Ansemil Silleda. Ansimil. O 18 de abril foi. Ansimil, que é un medicamento para reuma. Eu tomo unhas É infusións. unha caixa de Ansimil. É unha aldea de Silleda. Que se chama Ansimil. Sí, E aí fan a festa dos callos? Sí. Que día? o 18 de abril foi este ano. Pero estes non son daquela. Oh, non. Estes son doxi. Vale. Que queres que faga? Pois tens que probar, tens que comelos. Vou servir e valos probar. Vou facer como fixes tú a semana pasada, vou destapar só un. Vale, non pasa nada. Vale, porque senón é máis Ti fácil. non me días pista, No, No. eu non. Estás listo? Que falta? A inteligencia artificial. claro, Esa é a inteligencia artificial. Temos que dar paso ao ser que fixo Sí, a competidora, claro. os garabanzos con inteligencia artificial. Damos paso a A inteligencia artificial, por favor. que veña. Vale. Vale. Ahora entendí. A inteligencia artificial díxoche como había que facelos. Como había que facelos, e e leveino aí. E tú fuche botando todo aí. Sí. Non é nada doado, Como teña mellor que os teus. Se está mellor que íamos facer. Tú cando fixeche? O 18. Oxe. Hombre, o Este 18. Oxe. Fixeches hoxe pola mañá? Sí. Non agora pola tarde. E non era mellor do día antes? Sí, pero, bueno, E canto tempo leva a facer uns callos? polo menos 3 horas. 3 horas. Sí. E a inteligencia artificial canto lle levou? Hora e 20. Toma. É verdad? Veña. 3 horas cocelos, e despois hai que limpiálos e hai que... todo eso, como Iso vai como un limpialo. Ferrari. Ai, A tripa? elo. Eso xa ben limpo na carnicería. No, ben limpo, Antes pero... había que ir ao río, había que ir ao río sí, lavalas. pero agora hai que limpar o víspora e malo día. Que non, que eso xa ben limpo da carnicería. Sí, pero se os botas así conforme veñen, madre mía. E en que meter logo? Pois moitas augas, e despois limón con cebola. Limón con cebola. Sí, señor. A ti aí dixo Yo bien. limón con cebola. Non... E ao vientre escocelo. Ai, me dixo que E limón... ao vientre escocelo. O vientre escaldalo, non? E o limón pa que é? Fervelo. Pois para sacarlle o bravú que teña.
Bueno, sácame un plato. Veña, vamos. Tú non me digas pistas. No, no, no. Vale, No puedo decir tú non nada. me digas nin cal é o teu, ni nada. No. Vamos a Vas por ti. flipar. Venga. Non te poñas nervioso. Veña, vamos co primeiro. Veña, vamos. Vamos, Sácame Cade un. ready. A ver, 3, 2, 1. Sácame un. Vale. Sácame un plato para aquí. Temos os primeiros callos. Queres unha culler limpa? No, esto vale. Vale. Pois collo eu para probar tamén. Estos están moi oscuros. No. No, eu vexo moi oscuros. Ostras. Unha pinta. Vou probar A ver. o garbanzo. Proba. Primeiro. Teñen que estar boísimos, No, non mires para min. Ai, Elena. Eu non podo dicir nada. Cal é a opinión? A ver. É difícil, necesito probar os outros. Amigo. Eu se tivera que dicir algo ahora mismo, Eso, di, sí. se tivera que dicir algo, mira, aquí hai a pata, ¿no? Sí. Este é un cacho dunha pata, ¿no? Hai chourizo. Os callos levan chourizo. Home, supoño Home. que sí. Hai touciño, E panceta. panceta. Tes que ser máis crítico, como foi a semana pasada. Eu, según vexo os outros, según os vexa, xa vou saber cales son os de Elena, cales son os da Sí. inteligencia artificial. Bueno, Tú crees que non? veremos, non sei. Aí afora dudaron, Sí. Estes teñen unha cousa que me chama a atención e que non creo que a inteligencia artificial se equivocara neso, que é que para min faltanlle 5 minutos aos garbanzos. Claro. Entón, eso me fai pensar un pouco, pero sácame outro. Sacamos o seguinte plato? Sí, sácame outro. Aí vai, veña. Estás? Trae para aquí, Xurxo. Explota a cabeza, verdad? A mí tamén. Mira como está todo o mundo. Ostras, pero é que non ten nada que ver unha cousa ca outra. Nada. É que non ten nada que ver unha cousa ca outra. Aquí non hai pata, non hai touciño, non hai o pelexo. Hai moito chorizo aquí. Botaronlle ben de chourizo, sí. Espero non cagala como fixen ca hamburguesa. Porque eu teño... Non é fácil, Vale, vou dicir o que penso. Pese, a ver. Por color, por produto, parecería que este máis escuro é o de Elena. E este color mierda que hai aquí... Ostras, tamén como se... Ui. Este sería o da inteligencia artificial. Pero este garbanzo está ben cocido. E este garbanzo, falta un pouco, pero é mellor garbanzo, é garbanzo máis grande. Difícil decisión, Eu estaría nerviosísimo. Bon, tú sábelo? Seguro? Non sabe. Prova un. Ven. Pero porque... Tú, Veredicto. Elena, tú dime só unha cousa, Elena. Vendos así. Tú outro non viras. Non. O outro non viras, vale. Tú vendo así, ves que é fácil ou difícil acertar. Dime eso na máis.
Difícil. Sí. Bueno, Eu non sei. despois vou a dar a miña opinión. No, pero tú sábelo, tú eres o único que sabes do que estamos aquí. Claro, pero podo entender as dúbidas que ten a xente. No, deixa a Mon que diga algo disto. Mon seus pais tiñan un bar. Hostia. Se facían callos, non? Metiches os callos na boca e o micrófono seguindo. Ten mellor sabor para min son estes os que están feitos por Elena, para min. Pero non Estes ven teñen un sabor- moi oscuros. Xa, nunca os vin tan oscuros. Claro. Xa estaba falando agora. Eu nunca os vin tan oscuros. Debe de ser que son de Silleda e lles dá máis o sol ou algo, pero non sei. Nunca os vin tan oscuros. Pero saben, teñen moitísimo máis sabor estes que estes. Para min. Sí. Pero O público de Platón non sabe Eu tampouco, non non? podo dicir nada. non temos máis cucharas, No, eu Hai vou, unha. vou me tirar perfectamente, non como fixeche todo outro día, cando eche aí tal. Non é ningún. Esta salsa, como hai máis coláxeno aquí, máis produto, máis tal, isto está máis ligado, non ves? Aínda que os fixo hoxe, que se os fixera onte, estaría mellor. Isto pasa que colleron ao mellor este color, porque ao mellor caeron e volveu a metelos na pota outra vez. Bueno, Ahora, vou dicir unha cousa. Si estes son os da inteligencia artificial, me parece unha tontería que a inteligencia artificial non dixera que había que meterlle pata de cocho, a uña. Claro, se tan lista a inteligencia artificial, ten que saber, e aquí non vexo bandullo. Non vexo bandullo. É que eu non podo falar. Despois digoche cousas. Estes son os que fixo Elena e están ben ricos porque meteulle produto bon de... Cal é o teu veredicto? Cales son? No, eu vou con todo. Vas con todo? Vou con todo. Si a inteligencia artificial, ela sola, porque tú solo fixecho que che mandou a inteligencia artificial. Tú fuche tirando nesa máquina... Vale. Sí, 30 minutos de espera. Si a inteligencia artificial ela sola fixo isto, hai que pechar e marchamos para casa todos e listo. É imposible. Veña, non fai a sufrir máis. Pois, Roberto Vilar, nesta ocasión, ten razón. Menos mal. Ahora vouche explicar. Explícame. Ahora vouche explicar por que están tan negros. Nós compramos, cando facemos os callos ali na U18 que fixemos, enseguida. compramos os callos cas especias da barraña. Ah, xa veñen especiados. Xa veñen... Por eso saca sí, esta cor. Pero espera. Resulta que como avisastes tan tarde, Sí. non tiña especies que son. Vale. Entonces compreinos no Freud e saliron así. Pero normalmente non salen así. Salen un pouquiño máis oscuros que eses. No. Hai que comprar o que é. Vale. Entonces por eso saliron tan Pero oscuros. ese é o color, pero o sabor é o mismo. O sabor é o mesmo. O sabor está é o bonito. mesmo. Pero é que non é o tampouco. Vale, entón a ti que che chamou a atención da inteligencia artificial da receta? Non chamou a atención que non meter a uña de... É que poñía opcional e non tiña pata, entón non lle botei. Poñía opcional. Temos o vídeo, non? Temos o vídeo. Sí. Ese ten moita cousa, pero non sei que ten. Pero, e eso foi hoxe, non? Hoxe pola tarde. Sí, fai nada, fai unhas horas. E tú que sabes deso, tú crees que haberá un día na vida en que a inteligencia artificial será capaz de facer uns callos como fai este señor? Non o. Tú crees que non? Non. Os callos hai que darlle un tempo de espera, hai que darlle mimo, tempos de cocción. Isto, daquela maneira, sálvate dun apuro se non tens nin idea de cociñar, vete 30 minutos, espera, vete outra cousa, tal. Pero os verdadeiros callos son os que fai esta muller. O ano que ven vamos,
Pois a ver se é Cando é? verdad. A ver- 18 de abril? No, este ano foi 18, é sempre en abril. É sempre en abril, pero calquera día. Calquera Eso non hai- día, calquera sábado, é o sábado. Non hai organización. Sí. Se vai así. No, organización Cando vai hai. aí... Claro. Organización hai. O que pasa é que non cadra sempre o mismo día. Pero... Pois acordádevos. O ano que ven, vides por aquí unha semana antes da Festa dos Callos e volvemos ao mellor, dentro dun ano, a inteligencia artificial pudo avanzar Pudo moito. avanzar, sí, sí. E vamos volver a intentar, a ver se nos volve a... Pero daquelas ia botar os cominos, bué. Os cominos, de verdade. Gracias, Elena, gracias, Xurxo.